Pois, así como segunda poñencia de hoxe, temos a Ricardo García Mira, que é profesor investigador, non, do grupo Persona Ambiente, e a idea un pouco, despois de escoitar a Manuel Soto, é profundizar un pouco máis na relación, non, que existen entre as persoas e co ambiente que o rodean, e tamén un pouco que nos conte hai unha investigación que están levando a cabo que nos parece que pode ser de bastante utilidade e demais. Entón, bueno, un pouco a idea é que nos contara esa transición cara a un mundo máis sustentable que tamén nos falaba Manolo antes, non? Entón, un pouco máis a nivel xeral, pero relacionado tamén. Vale, pois moitas gracias. Bueno, creo que non teño moito tempo. Bueno, podemos tardar un poquinho máis, 3 cuartos de hora ou así. O que pasa Tens que marchar. Bueno, que estou invitado tamén aí no Colexio de Arquitectos. A que hora? A 7:30, bueno, Bueno, vamos a tratar de Podemos estar 6, sí, o que podas. agotar o que podemos. Bueno, pois Manolo, polo que vin, vos estuvo describindo un pouco cal é a política que está poñendo en marcha a Universidade da Coruña dentro do panorama do que é o compromiso de sustentabilidade que ten como institución. E nos, bueno, recollendo precisamente ese mesmo principio, integramos a Universidade da Coruña dentro dun estudio de caso, tamén a nosa propia investigación, unha investigación que leva o acrónimo LOCAO, que vos distribuín agora un folleto. A investigación LOCAO foi unha investigación que se desenvolveu aquí na Universidade da Coruña entre 2011 e 2013, e que deu lugar, bueno, pois a facer unha diagnose de verdadeiramente que estaba pasando dentro do punto de vista da sustentabilidade, pero centrada no papel dos traballadores, ¿no?, como parte activa dentro da institución, recoñecendo o papel dos estudiantes, ¿no?, tamén como un grupo moito máis numeroso que os traballadores, pero a nos interesaba o lugar de traballo como lugar importante psicolóxicamente da vida cotidiana, onde todo o que se aprende no lugar de traballo é igual que o que se aprende na casa, ¿no? Cando nos desenvolvemos como nenos, pues, configura eses lugares, a casa, o lugar de traballo, como lugares importantes, ¿no?, onde a transferencia de coñecemento de esos lugares a outros lugares da vida cotidiana, a outros lugares, a outros dominios, ¿no?, da comunidade é máis fácil, ¿no?, que entre lugares que non son importantes. Por tanto, eu son psicólogo social, entón me interesa moito o comportamento social, o comportamento ecolóxico, como se pode predecir a conduta ecolóxica nunha organización ou como se pode predecir a conduta ecolóxica en casa ou en outros ámbitos, ¿no?, da vida da comunidade. Desde ese punto de vista, vou explicar un poquinho, ¿no?, pues tamén todas estas cousas que estivemos a facer desde o Departamento de Psicología, pero non só con psicólogos. Nos traballamos con xente que intervén, ¿no?, no proceso de integración dun problema, como pode ser, non podemos falar de medio ambiente ou de sustentabilidade se non escoitamos o que din os economistas ou se non escoitamos o que din os especialistas en ciencia política. Nos interesa máis a perspectiva das ciencias sociais, mentras Manolo vos deu unha visión máis desde a perspectiva da bioloxía ou a química, os procesos que eles levan a cabo actuando directamente sobre a natureza e promovendo procesos, ¿no? Nos interesa máis a conduta da xente, como a xente procesa o coñecemento ambiental, como a xente estrutura a información ambiental e como eso dá lugar a cambio, ¿no?, ou como eso dá lugar a que a xente se implique en transicións cara a un escenario, ¿no?, de maior sustentabilidade, un escenario de maior resposta ambiental. En ese sentido, bueno, toda a nosa investigación está financiada desde a área de investigación europea, da Comisión Europea, a través do 7º Programa Marco, que, como sabedes, é o programa que impulsa a propia Unión Europea en todos os países da Unión, en donde tamén participan outros países de fora da Unión Europea que participan económicamente nese programa para tratar de obter, ¿no?, retorno por ser un programa prestixioso, bueno, que ten un nivel de avaliación bastante estricto, entón iso, bueno, pues tamén prestixia a propia investigación que se fai aí.
por exemplo, países que forman parte do programa Marco e que non son da Unión Europea, é o caso de Noruega, por exemplo, ou é o caso de Suiza, o caso de Brasil, de México, Corea do Sur. Son países que poñen unha parte para que os seus investigadores tamén se imbrinquen e conecten cos investigadores europeos. Bueno, nós temos un grupiño de investigación, Persoa Ambiente, que se chama ese grupo de investigación Persoa Ambiente, que trata de ver as relacións entre as persoas e o medio ambiente, relacións psicolóxicas que dan lugar a unha conducta ou outra. En inglés, pues, bueno, temos a asociación co People Environment Research Group, que ven a querer decir o mesmo. A disciplina que agrupa a nosa visión chamase psicología ambiental, que é esa parte da psicología que estudia as interaccións entre as persoas e o medio ambiente e os procesos psicolóxicos que están implicados, a percepción ambiental, a valoración ambiental, é dicir, todos os xuicios que facemos cando emitimos opinións que despois poden dar lugar a conducta nosa propia ou de outros. Entón, bueno, nos en primeiro lugar analizamos un poquinho así, o último informe do panel intergubernamental para o cambio climático. E unha das cousas que vemos é que, bueno, que hai pois eso, máis de 250 científicos que veñen de 30 países que se basean en 9.200 publicacións científicas, que está revisado por outros 1.000 e pico expertos, que emitiron tamén informes diferentes hasta unha cifra de 54.600. E que, bueno, científicos que rinden contas ante 110 gobernos. É dicir, trátase de elaborar un informe que teña certa consistencia, de que te podas fiar da información que se vierte nel, e que ao mesmo tempo este revisado. Revisado quere decir que si a min, como membro dese panel, me toca escribir, digamos, ao final o que lle toca a cada un é moi pouco, non? Porque cando interveñen tantos científicos, pois se me toca escribir un informe de 3 páxinas sobre, non sei, calquer aspecto sobre a mobilidade, un aspecto concreto da mobilidade, pois o que eu escribo non vai directamente ao libro, non? Porque eu sexa un experto, non? O que eu escribo é revisado por outros expertos, entón pode ser incluso devolto ou rexeitado. Quer decir que hai ese tipo de revisión que o que trata de introducir é rigor, como se fai nas revistas científicas. Como sabedes, as revistas científicas teñen unha valoración que se chama índice de impacto, que se refire a que teñen un índice maior ou menor dependendo do número de citas que os científicos fan a esa revista, artigos que publica esa revista. Ese índice se renova cada ano. Entón, pode subir, baixar, entón, está en función de moitas variables, non? Do rigor que teña a revista para admitir traballos, non? Do índice de rechazo tamén. Me preguntaba unha revista da que son eu editor europeo, que se chama Journal of Architecture and Planning Research, que é unha revista de urbanismo, investigación sobre urbanismo e arquitectura. Pois me preguntaba unha vez que di unha conferencia cantos artigos rechazaba a revista. Bueno, a revista nosa rechaza un 95% os artigos que recibe para publicar, para que vos fagades unha idea do que é o rigor. O rigor non é encher de información, senón, a ver, isto é investigación arquitectónica ou é unha cousa que alguén se por escribir con certa creatividade, pode ser moi bonito, pero que non é ciencia. Entón, a ciencia se filtra desa maneira, non? Se filtra a través de 3 ou 4 expertos que avalían un artigo, dan unha puntuación ou sacan as cousas que non están ben formuladas ou fan unha avaliación ao editor. O editor toma a decisión. Digo 3 ou 4 porque hai editores que utilizan 2 expertos, outros 3, outros 4. E normalmente hai revistas que son moi rigurosas e requiren que os 4 informes sexan positivos. O sea, con tal de que haxa un que non o é, rexeitan o artigo. Outras, bueno, dous din que sí, outro din que non, pois piden un máis, a ver, tal. Se hai empate, pois se busca un quinto que desempate, non sei, bueno. Pero as máis rigurosas queren que todos os informes sexan bons. Porque tamén é unha inversión, o sea, é business, non? No sentido de que unha revista que filtra ben, pois esa se vende en todo o mundo, non? Todas as universidades a queren. Entón, tamén
ti como medio de negocios tamén distribuixes máis ampliamente, no, ao longo do mundo a tua revista, porque sabes que é boa, filtra ben o que é científico o que non, e hai máis xente que a suscriba. Despois está outro modelo que ti pagas por que se publique. Tamén é un modelo que en principio eu estaba en contra e agora non estou seguro, porque Sí, pero ainda que así se con cada estudo que... teño moitas dúbidas, sí. Porque hai revistas, por exemplo, hai unha aquí que unha das boas desde o punto de vista da psicología, metodolóxica, en Oviedo, que esa hai que pagar. Pero non descendeu para nada o criterio de rigor científico, de admisión. É dicir, non hai xente que gane cartos aí, porque os cartos se reinvirten na revista, bueno, non sei como... Entón, a revista tamén pasa a ser de libre distribución, é verdad, open access, se chama ahora. Entón non hai ganancias. Non, bueno, O sea, ti pagas, eu falaba das revistas que non, que evidentemente están dedicadas a ganar. ti tes unha cuota e se a pagas, pois para... Bueno, pois entón, estas cousas xa sabedes, non? Que a concentración de CO2 na atmósfera, pois, sigue formando parte das conclusións do último informe do cambio climático e hai un convencemento, non? Entre o 95% dos expertos de que os seres humanos son responsables, non? Deste cambio climático. Pero, nos que nos interesa tamén moito é algo que se chama crear unha ponte entre a investigación e a práctica, entre a investigación e a política. É dicir, toda esta investigación que facemos na universidade, que garantías ten de que sirve para algo? Ou dito de outra maneira, quen financia a investigación? Financian os cidadáns a través dos impostos. Entón, eles teñen o dereito a recibir o retorno desa inversión. É dicir, eu teño a responsabilidade non só de facer que os meus resultados de investigación se publiquen na mellor revista, porque eso é prestixio para min, para o meu grupo, sino que tamén esos resultados de alguma maneira teñen que chegar a ser integrados na toma de decisións políticas, nas políticas municipais, nas políticas estatais, nas políticas que se promovan desde os nosos representantes. Pero hai problemas, coa conexión entre a investigación e a política. En primeiro lugar, os científicos non están entrenados polas universidades para falar cos políticos. En segundo lugar, os políticos prefiren máis a experiencia que ven noutras cidades ou noutros contextos, que ir a buscar unha base científica que dé soporte ás súas decisións. Entón, hai aí un proceso que se plantea como prioritario, que é o de sensibilizar a ambas partes da importancia que ten crear estas pontes de conexión entre os resultados de investigación e a implementación final na política concreta, en forma de bienestar ou en forma de recomendacións que son positivas para a ciudadanía. Entón, se tratamos de conectar isto, investigación e política non é unha cuestión fácil, non? Pensar para un científico en como aplicar algo pode non ser difícil, pero despois implementalo se atopa con outro tipo de barreiras. Vamos a ver un poquinho todo isto. Nós pensamos que a acción política debe estar enraizada nun coñecemento de como funciona a ciencia social, como funcionan os grupos humanos. As decisións pensamos que deben de estar baseadas en ese coñecemento, que non sempre é así. Cando se diseñaron, na época nos anos 80-90, onde se diseñaron en toda Galicia, nada máis que paseos marítimos, era unha decisión tomada sin ter en conta tamén o criterio da ciudadanía, sin ter en conta ningún tipo de estudio de comportamento poblacional, e así se diseñaban algúns espacios que despois non eran utilizados. Pois, ao mellor, un paseo marítimo onde non era procedente, porque ali o vento que vai, pois non iba ninguén a pasear. É dicir, se diseñaban cousas que requerían fortes inversións, pero o feito de non incorporar o coñecemento non só científico, sino tamén o coñecemento que ven desde as organizacións da sociedade civil ou das asociacións de veciños, é dicir, de todas esas organizacións que están en contacto directo con o que ocorre nunha cidade. Pero, como os paseos marítimos eran bonitos noutras cidades e tal, pois vamos a facer a nosa tamén moderna e construímos cousas. Non me refiro a Coruña, que Coruña creo que é un exemplo de como conectou ben o paseo marítimo co resto dos barrios marxinais da cidade. Pero me refiro a outras cidades do litoral, desde a Coruña hasta Pontevedra.
Entón, bueno, nos pensamos que a contribución da cidadanía como sociedade civil debe considerarse como unha parte destas contribucións para señalar coñecemento. Isto é o que nos fai formular é unha maneira de entender a construción de coñecemento non só como unha cuestión patrimonio dos científicos. Os científicos obtemos a información social a través de entrevistas, a través de enquisas, a poboación, a través de grupos de discusión, pero hai outro coñecemento que é o que ven da experiencia das organizacións da sociedade civil, da experiencia dos políticos, da experiencia de empresarios, da experiencia de quen toma decisións ou de outro tipo de intereses que están relacionados co tema en cuestión. En este sentido, nos estamos tendo, no marco da investigación que facemos agora, que é esa outra que vos regalei, que pon Glamours, que é o acrónimo de Green Lifestyles, o sea, estilos de vida verde, modelos alternativos, ¿no? Cara a transformar a sustentabilidade regional, porque se contextualiza a investigación en 7 distintas rexións de Europa. Digo que nese o enfoque que se adopta neste proxecto, do que comentarei agora algo, é un enfoque de que se chama de coproducción conxunta de coñecemento. Neste sentido, temos reunións con políticos, outros académicos, organizacións. Estamos tendo estas reunións en Bruxelas, ¿no? Precisamente para invitar a parlamentarios, a funcionarios da Comisión, a xente que traballa na construcción das decisións que despois afectan a cidadania. Organizacións da sociedade civil, outros científicos, e nos sentamos xuntos a traballar, a expoñer os primeiros resultados provisionais da investigación, recollemos o feedback, ¿no?, que eles nos proporcionan, ¿no?, aos resultados que vamos obtendo, incorporamos novas formas de ver que a mellor non estábamos ¿no?, incidindo nelas, é dicir, conectamos o proceso de investigación coa visión do público, coa visión da política, coa visión das organizacións. E iso nos axuda, vamos, enormemente. Os quedaríades asombrados como eu me quedo cando, despois dunha reunión que dura todo un día, podo comprobar que a xente que veu de 4 direccións xerais da Comisión Europea estuvo ali todo o día. Que non viñeron nada máis que facer a foto e marchar, non. Viñeron ali, estuveron ali traballando con nós, aportaron ideas, discutiron, e todo iso, bueno, nos tomamos actas e gravamos todo para integralo despois. O integramos en esquemas, despois en cadros, despois tratamos de tomar decisións en grupo, como levar eso a acción, como levar esta iniciativa que expuso aquela organización, ou aquel cidadán, ou aquel participante, como levala a unha acción concreta que impacte no proxecto. É dicir, vamos máis alá do que se di, non? É dicir, tratamos de convertir en acción real todo o que se discute, non?, na reunión. Todo isto, bueno, se vai recollendo en actas e despois se publica na nosa web, na web do proxecto, en forma de informes, para tamén ilustrar futuras reunións e futuros diseños política ou futuros segundas fases, non?, na investigación. Entón, o que nos atopamos, non, con a conexión esta entre a investigación e a política é as barreiras que hai para a implementación, non?, e a intervención social. Nos atopamos con que na universidade tamén hai un análisis disciplinar excesivamente especializado e un énfase sobre unha única fonte de obtención de coñecemento. Que quere dicir isto? No primeiro caso, quere dicir que na universidade nos enseñan que a química vai a resolver os problemas ambientais. A psicología vai resolver os problemas tamén da xente, os problemas da conducta, non?, insostenible. É dicir, non nos enseñan a conectar verdadeiramente coas outras disciplinas, a conexión coa arquitectura, a conexión co urbanismo, a conexión coa ciencia política. É dicir, non se promove este tipo de traballo conxunto, de traballo que vai máis alá do que o traballo multidisciplinar, porque non se trata de xuntar, como facíamos ao principio, nos xuntábamos os enxeñeiros e os psicólogos, non? Entón, cada un expoñía o seu punto de vista e aí quedaba, non? Xuntamos eses dois puntos de vista e os metemos nun informe. Eso se chama traballo multidisciplinar, non? Proporciones diferentes puntos de vista dos enxeñeiros, dos políticos ou dos psicólogos.
Pero non, no proxecto local fomos máis alá e integramos a teoría psicolóxica, ya demos aos enxeñeiros informáticos para que eles fixeran o que eles chaman simulación social a través de sistemas de inteligencia artificial. É dicir, utilizando a teoría psicolóxica, combinamos con un proceso de simulación para ver se a teoría responde axeitadamente e temos a oportunidade de ver como afloran outras cuestións que a teoría psicolóxica non considerara e permiten de volta volver a retomar aspectos críticos para explicar como funciona o comportamento da xente. De maneira que ese traballo conxunto, no, que permite construir coñecemento novo, que é un proceso como cando xuntamos o hidróxeno e máis o oxígeno, no, en unha combinación determinada, e producimos a auga, no, que é un material diferente. A auga permite apagar o lume, mentras o hidróxeno faría todo o contrario. No? É dicir, combinando disciplinas, somos capaces de construir coñecemento diferente que non emerxería dunha disciplina separadamente. A énfasis sobre unha única fonte de obtención de coñecemento quere decir o que antes comentaba relacionado a obter coñecemento só dos científicos. Non. Os cidadáns tamén proporcionan coñecemento, as organizacións tamén, as empresas, os políticos, os que preparan as decisións, porque son coñecementos distintos que están en contacto con realidades diferentes das realidades coas que está conectado un científico. Eu, como científico, me considero conectado coa miña realidade de interés baseada no que a universidade me permite, me valora, no? Me valora que eu obteña un sexenio, eu podo obter un sexenio se publico isto nesta revista ou se publico na outra. Non se soluciona un problema social ou contribuyo a que unha política sexa máis apropiada. Non? Iso non me valora a universidade. Entón, como non me valora, pois eu me desmotivo. O único que fago é sumar puntos. Non? Como vai sumando un funcionario, non? Que vai sumando os puntos que lle contan para pasar a un nivel superior, pero desconectado da realidade social. Este é un pouco, que decir, bueno, un énfasis sobre unha única obtención de coñecemento. Non. Por tanto, cuestionamos este sistema de enseñanza, ¿no? Por a necesidade de programar transversalmente, ¿no? De maneira que podamos traballar en modelos sociais inter e transdisciplinares en un sistema integral, ¿no? Que permita xenerar coñecementos xuntos. E para xenerar coñecementos xuntos, pues, existen diferentes actores, ¿no? Na sociedade que teñen diferentes opinións, axendas e tamén expectativas. É necesario innovar socialmente e crear un espacio, ¿no? Para esa innovación e para a participación cidadana. Fixadevos agora o que está ocurrindo en toda Europa, ¿no? Con todo este tema da inmigración e tal, se están emerxendo novos movimentos sociais que non estaban previstos en ninguna parte, ¿no? De repente, os gobernantes están fraccionando, ¿no? O número de inmigrantes que admiten ou que deixan de admitir. E, sin embargo, a sociedade sale á calle a contrariar aos gobernantes, incluso os que din que non queren inmigrantes, sale á calle a xente a axudar, a organizarse, ¿no? Para axudar, para resolver o problema. É dicir, emerxe un movimento ao marxen da política e desconectado da política que fai reformular, ¿no? O que estamos facendo e que cara a que mundo imos, ¿no? É dicir, que toda esta innovación social, ¿no? Que emerxe de maneira natural, é necesario tamén organizala, ¿no? Para explicar e comprender como funcionan as sociedades e como funcionamos os grupos humanos. Por iso, de aí a psicoloxía, ¿no? Que tamén formula, plantexa, ¿no? Métodos de gobernanza alternativos baseados nesa participación, baseados na interpretación desa innovación social que de maneira natural emerxe na sociedade diante de problemas graves como son as guerras, ¿no? E os intereses que as moven. Por tanto, é necesario un consenso, ¿no? Sobre estes modelos de gobernanza que incluya mecanismos, ¿no? Para diseñar políticas. Outras barreiras, ¿no? Para a integración da que facía referencia están a ausencia de intereses políticos na investigación, a ausencia de intereses dos investigadores no impacto que ten a súa investigación na política, ou a ausencia de comunicación, ¿no? Que permita tender pontes entre eses linguaxes e intereses. Bueno, vamos a comprender un poquinho máis todo isto da sustentabilidade para entrar directamente a explicaros un poquinho
bueno, que é isto, non? Da sustentabilidade. Por que é un término tan usado, non? E tan controvertido ao mesmo tempo. Bueno, é verdade, hai que recoñecer que é un término complexo. Levar o desenvolvemento sustentable cara á realidade da política, o sea, ten unha complexidade grande. Precisa dun cambio radical, non? Precisa de elaborar transicións, pero que exixen cambios radicais na maneira de gobernar, na maneira de facer política, na maneira de recoñecer as prioridades. Entón, esta radicalidade contra a que se opón, se falas de radicalidade en términos de goberno, xa eres antisistema casi, non? En vez de estar a analizar que é un problema serio que está ocurrindo e que precisa dunha formulación nova, é radical, por suposto. Radical quere decir de raíz, o sea, que decir que hai que cambiar ao 100%. Non quere decir que te tes que volver, non sei, un extraño tipo de comunismo como se veía antiguamente, non? Así con cornos e rabo. O sea, son moitas cousas moito máis complexas que tamén teñen que loitar contra a compartimentalización do coñecemento científico, non? Como nos fan. Eu pertenzo a unha área de coñecemento que se chama psicología social. Esa non teño, o sea, a universidade non me promove conexión con ninguna outra área, non? Calquer cousa que veña de outra área, por exemplo, nun concurso de acceso a profesores, que o dividimos pola mitad. É dicir, se aquí ven un sociólogo a unha plaza de psicología, pois todos os méritos que poda ter escribindo non se valoran, non se valora se o mérito é importante, non se valora que é de outra área que non ten nada que ver, polo tanto se divide pola mitad a súa puntuación. Isto, bueno, que é un exemplo que eu teño vivido en moitos tribunais, pois é que me parece o máis absurdo, non? Que hai, porque, o sea, hombre, se me dís, a ver, ir para unha plaza de profesor de psicología ven un químico, bueno, pois podes decir, bueno, pero non, o perfil non é o que buscamos. Pero para unha plaza de profesor de psicología social, pois que veña, non sei, outro científico social, pois depende do seu currículum que aporte, pode ser interesante, non? Telo entre nós. En vez de dividirlle toda a puntuación pola mitad, ou ni siquiera dividirlle, xa non valorar directamente. En fin, división sectorial de responsabilidades, crecente natureza diversa dos contextos sociais nos que a xente vive, ausencia dunha colaboración efectiva entre científicos, profesionais e políticos. Todo isto determina moitas dificultades, no, que configuran barreiras efectivas. Pero de que maneira pode contribuir, no, a psicología a todo isto? Este proceso transdisciplinar de integración, de coñecemento e de aplicación á vida cotidiana. Bueno, pois aí entramos nos co noso proxecto europeo, que era un proxecto que, como os decía ao principio, tratábase de centrar no lugar de traballo, analizando as prácticas cotidianas que teñen lugar nos postos de traballo relacionadas coa residuos, enerxía e mobilidade. Mobilidade relacionada co traballo. Por exemplo, algúns profesores temos moito impacto ambiental, non? Porque usamos moitos avións para desplazarnos aquí para lá. Algúns compañeros meus están tomando medidas, non? Por exemplo, se é para desplazarse, pues, non sei, na área de 300 ou 500 km, usan o tren. Se é para máis de 500, pues, bueno, usan o avión. Un pouco para reducir tamén o impacto. Eu tamén vou ter que empezar a facer algo así, porque xa me dá un pouco de vergonza estar salindo tanto, non? Pero, bueno, ás veces tamén tens que dar resposta, a pesar de, bueno, da tecnoloxía se facilita moito. O feito de poder estar en teleconferencia reunido con xente, pues, te facilita moito. Bueno, volvendo ao proxecto, mentras a investigación que se tiña feito hasta ese momento sobre mobilidade ou residuos ou enerxía estaba sempre vinculada á casa, nós nos centramos no lugar de traballo e pusemos integramos varios estudios de caso. Unha universidade, no caso do grupo noso, un concello, no caso do grupo holandés, o Concello de Groningen, unha empresa de xestión de augas en Rumanía, unha fábrica de camións, Volvo, en Suecia, e o socio inglés elixiu a Shell, a compañía petrolífera. Por certo, con bastantes problemas, porque as compañías petrolíferas non son nada colaborativas en temas de investigación.
se non o controlan eles todo, non? Toda a información que sale e tal. Entón, tuvemos aí bastantes dificultades para chegar a un acordo de confidencialidade que tivemos que firmar e todo eso. Pero, bueno, o informe deste proxecto está publicado. Aquí a universidade, sí. En Italia había unha empresa de xestión de enerxías renovables. E, bueno, actuamos en todas elas, recabando información e tratando de explicar os modelos de comportamento dos traballadores. Como metodoloxía utilizamos entrevistas, enquisas, grupos de discusión. O que observábamos eran as condutas cotidianas, everyday behaviors, no traballo. Tratando de ver as barreiras, todo aquilo que podía promover calquer influencia sobre a conduta. Tamén as barreiras a nivel macro, que teñan que ver con como influían as normas da organización ou a estructura que a organización tiña para favorecer ou impedir que os traballadores se implicaran en conduta ecolóxica. É dicir, a veces hai condutas que podes controlar, que están baixo o teu control, e outras veces non, como, por exemplo, as luces cando se encenden solas ao teu paso, non é unha cousa que ti controles, ou cando a calefacción é controlada desde unha central. Pero se ti manexas o calefactor ou encendes a luz ou apagas, eso xa permite unha xestión individualizada. E, bueno, tamén mirábamos o proxecto miraba tamén a conducta do traballo, como se relacionaba coa conduta da casa, e se había algún tipo de efecto do aprendido na casa ou do aprendido no traballo. Se chama spillover en inglés, que ven a ser algo así como transferencia, ou influencia das prácticas dun dominio no outro, e as interaccións entre os asentes da organización. Eso nos levou a entrevistar aquí na universidade a decanos, a vicerrectores, a profesores, a responsables de departamento, PAS, xefes do servicio, todo tipo de niveles da organización. E no primeira diagnose sobre as prácticas que se relacionaban co consumo de enerxía, as tendencias, as prácticas observadas, que son os puntos vermellos, e a importancia que lle daba a universidade frente á importancia que lle daban os traballadores, difería completamente. Como vedes así, na distribución destas liñas, que tratan de coller os mínimos así cuadrados. E, claro, isto nos levou a comprender que non había unha consistencia entre o que se veía e o que se atribuía a uns ou a outros. O mesmo pasaba coa xestión dos residuos, unha cousa moi parecida, e o mesmo tamén nesta maneira de representar a mobilidade. Inda que a mobilidade tiña distintos condicionantes, porque unha cousa é coller o coche para ir ou volver ao traballo, outra cousa é coller un avión para ir a un congreso, por exemplo, ou unha reunión que se celebra fora, de investigación ou algo. Bueno, aquí non me vou a parar moito nesto, porque son modelos estadísticos de como que demostran cal é o papel das normas sociais no sentimento de eficacia que eu percibo da miña conducta, sobre dita conducta. É dicir, o enfoque das normas sociais desde a perspectiva da psicología social é dos máis importantes que explican a conducta humana. Desde que crecemos e nos integramos, digamos, na primeira pandilla, cando tes 13, 14 anos, menos ou máis, e te integras na primeira pandilla de amigos e amigas, pois, o primeiro que miras son cales son as normas do grupo. É dicir, as normas de como se comportan os teus amigos nese grupo, porque o desexo é ser admitido nese grupo e manterte nese grupo. Por iso as normas son importantes. Nun contexto máis amplio da sociedade ou dos grupos humanos, as normas percibidas tamén son importantes, porque esas son as que te vinculan á cultura, te vinculan ao teu grupo, á tua sociedade, as costumbres que se dan na tua cultura. Pero tamén por xénero, xeneramos normas. Se eres home ou eres muller, pois tamén sabes como te tens que comportar en cada contexto, se és home ou se és muller. En moitos contextos o comportamento esperado é o mesmo, noutros contextos é diferente. Entón, cada un aprende as normas do seu grupo de pertenza, da súa identidade.
e actúa de acordo con esas normas. Por tanto, a maneira de cambiar a conducta da xente é incidindo sobre manipulando, entre comillas, esas normas. Como, por exemplo, os delincuentes, non? A xente que delinque, un rapaz é novo, non? Empeza a delinquir, non? Así, en pequenos delitos, empeza a ser rechazado socialmente, acaba integrándose nun grupo onde o comprende, onde o admiten, onde iso é a norma habitual entre eles, onde aí é onde onde tamén se formaliza como delincuente habitual. Entón, quer dicir, a maneira de sacalo de aí é manipulando a norma que el ten asumida, no? De que el se comporta como o seu grupo. Esa busca, incluso eses grupos, no? Que poden admitir. Porque o grupo que non delinque rechaza esa actitud, rechaza ese comportamento de roubar ou de consumir drogas ou o que sexa. No? No caso do consumo de alcohol, do consumo de drogas, pasa o mesmo. É dicir, eu me lembro ben, cando tiña 13 anos, que foi a primeira vez que me integrei así nunha pandilla, salíamos os domingos por aí a dar unha volta, 13 anos e acostumbrei a tomar unha taza de ribeiro. Pois, bueno, será costumbre do grupo, como non a ibas a tomar, non? Tamén é ben certo que non tomabas máis que unha, non? É un bocadillo de pulpo, ben grande. Pero así era unha maneira de ir socializando, non? E diste, claro, non tomar esa taza de viño xa era ser un pouco extraño, non? Entón, tens que ser moi maduro para saber rechazar esas normas. A unha idade tan nova. Pero, bueno, no meu caso non pasou moito que, bueno, por lo menos non cheguei a ter problemas na miña vida de momento co alcohol. Pero, se eso fose a máis, non? Como está sucedendo, non? Porque o consumo de alcohol entre rapaces de entre 13 e 18 anos é un problema serio. Os concellos se desviven en saber que tipo de políticas facer para reducir o consumo e non dan feito. E iso é porque non están introducindo, non? Toda a experiencia da psicología no tema de manipulación das normas sociais e de tratar de... En algúns casos, sí. Eu recordo aquí no Distrito Quinto que había un grupo de xente moi activa traballando sobre ese tema. E tiñan contratado o que se chamaba educador de calle, que, sí, que era moi bueno. Se non me acordo do nome dele, tú o coñeciches, non? Sí, sí. Como era? Traballou moito, eu era nova, cando sí. no meu barrio, traballou. Sí, sí. Pois Pois ese rapaz ten esa función, no? De meterse no grupo e tratar de facer ver que a norma... Os movía a todos. Claro, a norma se cambia, a norma esa é outra. Entón, bueno, facer percibir que existen outras normas e que poden influir. Non sei se ese programa se sigue impulsando, pero era moi bo, foi unha pena que... Non, era unha educadora de enfermou, non sei, está dando clase no Tomás Barros, de integración social. Pero non, agora mesmo non hai nada. Pois, bueno, no tema da conduta ecolóxica sucede o mesmo, non? Se queremos tamén orientar a conduta da xente nunha dirección ou noutra, tamén é necesario manipular as normas que teñen que ver co uso do coche. Porque o uso do coche está vinculado a que o coche pois, é prestixio, non? Ter un coche te fai independente, te fai exitoso, te moves con liberdade. É dicir, todos esos conceptos de ser máis libre, de ser máis independente, de dar unha imaxe de éxito, pois, de éxito social, ¿no? De adaptación á sociedade, pois, bueno, están presentes, non? Son normas que son percibidas. E, polo tanto, claro, se eu accedo ao mercado de traballo por primeira vez, pois o primeiro que quero tamén é ter un apartamentiño, ter un coche, é dicir, todas esas cousas que se valoran, ¿no? Se valoran como que vas alcanzando todo aquilo que te fai sentir ben, ¿no? E fai que outros te perciban ben e te integren. Entón, bueno, esas son as normas que eu refería. E tamén, bueno, aquí sacamos uns indicadores desto, mide o peso da influencia que teñen as normas sobre o sentimento de eficacia percibida da conducta e, a súa vez, o peso que ten sobre a conducta. Pesos inferiores a 1, ¿no? Quere decir que, dependendo, ¿no? Se son máis baixos ou máis altos, quere decir que teñen máis ou menos peso, ¿no? Na conducta. E todo este peso baixo de 28 quere decir que ainda queda un 60, un 72%, ¿no? Que debe de vir explicado por outra variable diferente.
son modelos estadísticos. Bueno, o proxecto local tamén implicou a celebración esta Manolo, e lo vedes tamén que colaborou con nós, o anterior conferenciante. Nos reunimos ali no Pazo de Lóngora, pois diseñamos, bueno, falamos de toda o que estaba ocorrendo na universidade, da diagnose que estábamos facendo, de que tipo de programas se podían implementar, construímos escenarios ideais cara aos que debería de facerse a transición por parte da universidade e diseñar esas rutas, eses camiños de transición cara a eses escenarios futuros, estudiando as barreiras, e as mellores maneiras de implementar. Entón, bueno, se analizou aquí, bueno, temas relacionados co aumentar o persoal con perfil de valores biosféricos, é dicir, ti podes introducir na universidade un criterio, da mesma maneira que faz estudiar a Constitución aos funcionarios, pois faz tamén coñecer normas ambientais, tratar de seleccionar perfis máis biosféricos. Implementar políticas que impliquen limitacións estruturais para o uso do coche, implementar políticas que pretendan o aumento de uso de medios de transporte. Bueno, entón se chegou a facer simulación de todo este tipo de políticas coa axuda dos expertos en inteligencia artificial que nos permitiu ver, bueno, pues, de como o uso do coche era predominante, ¿no? No caso de como mostrou antes Manolo, como contratar persoal con perfil biosférico, bueno, podía facer reducir tamén o uso do coche. Aquí tamén se simulou unha política aplicada toda dunha vez, ¿no? E despois, bueno, moi reducida ou inexistente, ou ir aplicando as políticas pouco a pouco ao longo do tempo, ¿no? Mantendo unha constancia. Bueno, cando son todas dunha vez, bueno, o comportamento de uso do coche se reduce, pero despois, cando non vai habendo política, se volve a recuperar lentamente. No caso, bueno, aumentaban un pouco as outras, ¿no? De uso do paseo, do uso urbano. Neste caso, probando políticas, isto era, o sea, utilizando políticas máis escalonadas, ¿no? No tempo e máis constantes ao longo do tempo. Ou políticas combinadas, ¿no? É dicir, non solamente orientadas á enerxía, sino tamén hacia outras cousas que fan generalizar e ver que o problema é co medio ambiente, non coa enerxía. En definitiva, se concluiu que as políticas mantidas no tempo se obteren mellores resultados que as intervencións aisladas. Que combinar políticas que permite tamén mellores resultados, que non que cada política implementada por separado. Que as redes sociais son moi influentes ao longo prazo e afectan considerablemente os resultados das políticas. Es decir, todo o que se transmite boca a boca, a percepción das normas, ¿no? Que é un resultado da interacción cos compañeiros ou coas compañeiras. E as políticas de intensidade media funcionan mellor que políticas, ¿no? De maior intensidade, moito máis agresivas, ¿no? Para ter transicións cara a sustentabilidade máis exitosas. E aquí, bueno, este foi un proxecto, ¿no? Que nos permitiu, bueno, unha vez concluído o proxecto, nos reunimos coa universidade, estivemos aquí 2 días reunidos con os vicerrectores, con distintos asentes, ¿no? E discutimos, ¿no? Sobre a mellor maneira de implementar todo isto. E, bueno, se chegou á conclusión, no caso da mobilidade, de que a mellor forma era crear unha plataforma, ¿no? Na que se sentaran veciños, cidadáns, organizacións, o goberno da universidade, o goberno do concello, e diseñar conjuntamente, ¿no? Todo eso. Que é increíble que non haxa aquí na cidade, ¿no? Que non exista esa plataforma funcionando. E que aquí cada un diseña por seu lado. O concello vai por un lado, a universidade vai por outro, a compañía de autobuses tamén fai o que lle cadra, ¿no? Entón, dices, claro, que isto, non sei, en algún momento ten que coller algún sentido, ¿no? É dicir, a ver, o sea, hai que sentarse xuntos, o sea, estamos falando de cousas de interés común, estamos falando de políticas nas que temos que participar todos, se queremos, non sei, que teña todo un pouco de... Eu podo tomar unha proposta por alguna parte así? Bueno, Sí.
Quero decir, dende a universidade ou dende o concello, alguén liderou esa... Esa reunión tentou facer iso, non? E nos lle trasladamos á universidade todas as propostas e os informes tamén do proxecto, para que a súa vez se nera política. Agora falta por ver, isto foi fai un ano, entón, claro, falta por ver agora que é o que está fallando, por que non se activa nun ano algo que, non sei, que estás demostrando é algo no que se invertiu bastante diñeiro, non? Porque o proxecto estuvo financiado pola Comisión Europea con 1,5 millón de euros, dos que 300.000 euros corresponderon aquí á universidade. Entón, bueno, Además, a un nivel tan local, o sea... sí. Sí. Quizás non favoreceu a relación política entre gobernantes, non? Que gobernara o Partido Popular e ao mesmo tempo aquí que houbera un goberno máis de corte BNG, pois iso condicionaba un pouco, non? Bueno, esas cousas que non deben condicionar en calquer sistema social, non? O sea, que había que diseñar a maneira de aillar o que son as categorizacións políticas claro, partidistas do que é o interés común, non? Do que é os bienes esenciais para a comunidade, os dereitos esenciais da comunidade, tiñan que estar por riba dos intereses partidarios. Pero para iso tens que definir que son intereses esenciais da comunidade. É dicir, que vamos a considerar, entón, unha vez que aceptemos todos, isto é un bien esencial da comunidade, require consenso, o sea, require obligatorio consenso, non? Falta esa comunidade. Como pode ser a educación ou a sanidade ou cousas así, non? Pero falta desenvolver todo. Porque, pero bueno, non sei, aquí este outro proxecto que obtivemos al rematar o outro, non? Pasamos da mobilidade de enerxía e pasamos a estudiar os estilos de vida. Que é un estilo de vida, que é o que o determina, e como a xente elixe un estilo de vida ou elixe cambiar a outro, non? Que é o que nos influye para decidir, estou farto deste estilo de vida, vou mudar para outro. Entón, bueno, os obxectivos xerais son estes, non? Estudiar os determinantes, explorando as interaccións, non? Entre factores económicos, sociais, políticos, culturais, psicolóxicos ou tecnolóxicos que influyen, non? En un estilo de vida sustentable. Desenvolver tamén modelos, non? Que permitan integrar e cambiar o estilo de vida en dominios clave, como poden ser temas relacionados con enerxía, temas relacionados con alimentación, que neste momento, pues, bueno, están sendo problemas prioritarios, non? O tema da alimentación, o sea, en un momento onde a Unión Europea está buscando amplios terrenos en África, non? Para cultivo masivo de alimentación, o tema da alimentación transxénica, non? Tamén un tema polémico. Un tema polémico porque está tanto que non se acaba de aclarar que é perxudicial e que non, non? Dentro da alimentación transxénica. Tamén se sabe, hoxe, que a fame no mundo se podía solucionar, non? Así, de un día para outro, bueno, como quen di, con produción transxénica. Entón, claro, hai un montón de cuestións éticas, non? É dicir, porque nós protestamos? Bueno, sí, eu tomo un tomate transxénico. E claro, como sei eu que isto non me vai afectar dentro de 3 anos, dentro de 4, ou me produce unha malformación xenética que pasa a miña xenética? Se estamos falando que con esos tomates podemos solventar a xente que se está morrendo de fame. Son cuestións éticas moi importantes, non? É dicir, canto risco estamos dispostos a asumir, non? Non podemos ser tan cínicos, non? É dicir, non, isto non vale. Non estou defendendo a alimentación transxénica, simplemente estou planteando a formulación máis cínica, non? Se queremos. O sea, non podemos ver que xente se morre e nós estamos rexeitando a alimentación. Porque hoxe se pode producir hasta carne non animal de maneira masiva. E aí colectivos que estarían con un nivel de vida, o sea, la insulina es un producto transgénico. Que le digan a los diabéticos que se prohíben los productos transgénicos. Claro, hai mucha controversia que viene provocada por la desinformación. Entonces, bueno, finalmente el proyecto, bueno, lo que quiere es proporcionar recomendaciones políticas, ¿no? También sobre diseños de gobernanza, ¿no? Y combinaciones, ¿no? De políticas que pueden dar lugar a
transiciones más claras hacia la sostenibilidad, hacia estilos de vida sostenibles, ¿no? Nosotros concebimos el estilo de vida como un patrón de uso del tiempo. Es una conceptualización muy particular, ¿no?, que hacemos en el proyecto, que tiene lugar en lugares específicos, por lo tanto los espacios, ¿no?, tienen que ver. No es lo mismo un espacio natural que un espacio urbano, ¿no?, porque la gente lo conceptualiza de manera diferente. Comunidades sostenibles, ¿no?, aldeas sostenibles, están vinculadas y conectadas con la naturaleza, con el espacio, con el lugar, ¿no?, alejadas de ruido. Hay muchas variables físicas, ¿no?, que están relacionadas con uno u otro. Entonces, bueno, tratar de comprender, ¿no?, los patrones de localización de tiempo y su relación con el consumo, pues va a ser clave para nosotros, está siendo clave ya para identificar patrones alternativos, ¿no?, y determinar qué combinaciones de políticas serían más efectivas de cara a lo que en la Unión Europea se está llamando economía verde, ¿no?, es decir, una economía productiva más respetuosa en el sistema no solo de consumo, sino en el sistema de producción, ¿no? Y aquí, pues eso, si somos capaces de desarrollar modelos, ¿no?, que expliquen transiciones hacia ese tipo de estilos de vida más sostenible, pues habremos alcanzado éxito, ¿no?, en el objetivo de investigación. Para ello, trabajamos en múltiples regiones, en múltiples contextos culturales, múltiples iniciativas, y trabajamos también en múltiples disciplinas: economistas, ecólogos industriales, psicólogos y modeladores de agentes. Estos son los ingenieros informáticos. Les llamamos modeladores de agentes porque es un enfoque específico que ellos utilizan, ¿no?, que se llama modelado basado en agentes, donde ellos, bueno, diseñan un sistema de inteligencia artificial donde identifican todos los actores, ¿no?, dentro de lo que se puede conceptualizar como estilo de vida, y tratan de ver qué es lo que provoca un cambio o una opción, ¿no?, hacia un estilo de vida u otro. Estas son las categorías en las que se está haciendo la captación de datos en este mismo momento, ¿no?, temas relacionados con el hogar, la energía, la movilidad, la alimentación, nutrición, el consumo de productos fabricados, el equilibrio entre trabajo y ocio. Es decir, todo el marco político, legislativo de cada contexto, como el marco. no es lo mismo para la situación en España con Suecia ahora mismo, por ejemplo, Sí. que acaban de reducir la jornada laboral a las 6 horas y con toda una cobertura. Tiene que ver, esa medida del gobierno sueco tiene que ver con el concepto de patrón de uso de tiempo, porque, y también con esta categoría que veíamos aquí del equilibrio entre trabajo y ocio, ¿no? Es decir, tengo más tiempo, pues nosotros estamos observando que la gente que tiene más tiempo, pues hace la compra con más tranquilidad, busca a lo mejor comprar directamente al productor, comprar mejor, ¿no? Pero claro, si no tienes tiempo, ¿no?, tienes un montón de horas, estás todo el día trabajando, no tienes tiempo de estar, pues claro, lo primero que haces es entras al primer Gadis que tienes, te coges lo que necesitas. O sea, no puedes seleccionar, ¿no?, tu manera de vivir, hacer tus opciones. Y eso, bueno, entonces eso hace que el uso del tiempo no sea una dimensión importante de explicación. Pero todavía estamos reflexionando, ¿no?, sobre ese tema del uso del tiempo. Mañana precisamente nos vamos a Bath, que tenemos la reunión de consorcio allí en Inglaterra. Estas son las distintas regiones donde se está llevando a cabo el análisis de las iniciativas que ya están funcionando. Aquí estamos trabajando con Zocamiñoca y con Amarante, dos iniciativas de estilos de vida sostenibles basadas en la alimentación sostenible, adquirida directamente de productores, y Amarante también tiene que ver con consumo de ropa ecológica. Bueno, este es el programa que financia. Tiene una financiación en el proyecto de 5 millones de euros. Está repartido entre 11 grupos de investigación en Europa. Y estas son las instituciones que colaboramos. Nosotros somos coordinadores de la investigación, yo mismo ejerzo la coordinación, y estas son las universidades europeas, ¿no?, de Inglaterra, de Noruega, Alemania, Holanda, Italia. Todavía.
Estamos ahora justo, bueno, acabamos de pasar el ecuador del proyecto y estamos tratando de analizar los resultados de un... Bueno, estamos lanzando la encuesta, mejor dicho. Hemos analizado los resultados como punto de arranque comprender las innovaciones sociales, ¿no?, que están ahora produciéndose y que pueden contribuir a cambios sistémicos, ¿no?, en la sociedad. O sea, trata de promover una investigación empírica, desarrollo de teoría y traslación transdisciplinar a herramientas que permitan ser manejadas después por políticos, ¿no? Y está mucho en conexión con algo que todas estas mareas y tal empiezan a tocar de oído, ¿no? Pero que todo este conocimiento que se genera aquí de innovación social es muy útil, ¿no?, para mareas y todos estos movimientos sociales que están emergiendo ahora, que son los que se han empezado a tomar un poco en serio otros modos de gobernanza, ¿no?, que los partidos todavía no están entrando, a pesar de que yo seré candidato, bueno, en las próximas elecciones, si se cumplen las previsiones. No que conste que no tenía muchas ganas, pero bueno, ya. Las generales. Me invitaba a encabezar una lista que encabezar. Y la verdad dije, bueno, dicen que tienen ganas de renovarse, vamos a ver. Entonces voy a llevar un poco todo este material. Pues voy con este material en la cabeza, que es lo que me produce un poco de ilusión, ¿no? Bueno, algo que estamos debatiendo, ¿no?, con nuestros socios europeos y tal, pues también te apetece llevarlo a la arena política. Aunque me da que ahí hay bastantes más barreras que vencer, ¿no?, porque los partidos políticos, ponen esto sí que tienen que cambiar sus estructuras. Sí. En fin, bueno, pues esto, investigación empírica, desarrollo de teoría y traslación transdisciplinar. Y aquí el papel de la psicología, pues bueno, va a ser tener un poco también más relevancia dentro del amplio campo de las ciencias sociales, incorporando todas las teorías de la psicología, las teorías que tienen que ver con el cambio social, ¿no?, cuando la gente se implica en cambio, ¿no?, qué papel juegan los procesos psicológicos como el de identidad o procesos psicológicos como la influencia, ¿no? Pero temas que tienen que ver con la influencia minoritaria. Cuando una minoría puede tener poder, ¿no?, y ejercerlo. O sea, cómo las minorías son capaces de hacerse mayorías, ¿no?, y llegar a influir. ¿Qué proceso es el que se explica, ¿no? Recordad Greenpeace cuando empezó, ¿no? Greenpeace al principio eran unos locos que se subían a los sitios, ¿no?, para llamar la atención, para luchar contra las ballenas, se ponían ahí debajo de los barcos donde tiraban los bidones, ¿no?, ahí en la fosa atlántica. O sea, decías, joder, qué locos, ¿no? Pero bueno, poco a poco, ¿no?, han ido sensibilizando a la sociedad de tal manera que hoy todo el mundo es ecologista, ¿no? Si tú pasas una encuesta en la población, el 90% está sensibilizado y les considera bien, ya no son tan locos, ¿no? O sea, son gente respetable.
Y bueno, todo ese proceso, ¿no?, de la influencia de la minoría en la mayoría, cuáles son los requisitos que permiten que el cambio pueda producirse y que el medio ambiente pueda ser integrado, ¿no?, en la vida de cada uno y en las conciencias, ¿no?, de cada uno, que también es un tema controvertido, ¿no?, porque hoy, estando más concienciados ambientalmente, también, no sé, desaparecen más árboles que desaparecían antes, que estábamos supuestamente menos concienciados. Entonces, si luego nos preguntas a qué estamos dispuestos a renunciar, pues ahí sí, para el medio ambiente, pero yo mi coche aquí dentro de la... Claro, de ahí el tema del estilo de vida, ¿no? Nosotros vamos a tratar de impactar, a ver, son necesarios tantos coches. Yo hace 2 semanas estuve en Bruselas, ¿no? En Bruselas, el Boulevard Anspach, ¿no?, que es un boulevard que la última vez que yo lo había visto, bueno, era transitado de coches, era un tránsito continuo, ¿no? Pues yo llegué allí y me dice mi colega Javier, que trabaja aquí, dice, fíjate, Boulevard Anspach, ni un coche. Bueno, pues habían tomado la decisión al principio de verano de suprimir la circulación y no pasó nada. No hubo comercial. Pintaron la calle de otra manera. Bueno, había algunos, como siempre, los comerciantes, bueno, pues algo protestan, porque, hombre, tal, esta es una ciudad donde llueve, ¿no? Alguno decía, bueno, puede que tenga razón. El tema se va a evaluar, ¿no? A ver el impacto que tuvo. Claro, una ciudad que llueve y la gente se desplaza en coche, pues no quiere andar, la gente no quiere caminar si llueve, ¿no? Entonces, bueno, tiene su lógica. Pero bueno, no pasaba nada, no había nada grave, ¿no? Y la gente, bueno, pues eso, había tomado ya la calzada de una manera, ya se habían instalado mesas allí, ajedrezes, cosas para niños, bueno, todo tipo de cosas. Y bueno, cosas como esas se pueden hacer, sí, se pueden hacer y no pasa nada. Pero uno al principio plantea, ¿cómo va a ser posible que rompas la circulación aquí en Coruña? Pues sí, es posible y no pasaría nada. Siempre lo plantean como una pérdida. Sí. No como una ganancia. Es decir, porque a veces ese cambio es cuando ese discurso que hablabas antes, ¿no?, de las creencias que tenemos, pues hay que cambiar esas creencias que dicen que el coche es el símbolo del éxito, no sé qué, y dices, vale, ¿yo cuántas horas trabajo al año? Porque yo ese cálculo lo hice. No tengo coche, pero tiene mi pareja. Y podría trabajar media jornada. ¿De verdad? O sea, porque la letra del coche, el seguro, no sé qué, no sé cuánto. Mira, el coche, el 90% de la vida de un coche está parado. Y muchas veces ocupando solo público. Claro, es decir, el 90% del tiempo un coche está parado. Y otra cosa, es decir, también hay que empezar a pensar que un coche pesa 2.000 kilos, ¿no?, más o menos, ¿no?, para desplazar a una persona que pesa 70. O sea, movemos energía que desplaza 2.000 kilos. A ver, no tiene mucho sentido, ¿no? Entonces, bueno, hay cosas que tienen que empezar a concienciar, ¿no? Y bueno, pues eso, la psicología ambiental, pues se ha preocupado, ¿no?, de este tiempo, estos 20 años que llevamos existiendo aquí en Galicia, de identificar, ¿no?, algunas áreas de investigación que pueden proporcionar, bueno, análisis conceptuales diferentes e implementar metodologías que permitan explorar más la relación entre los individuos, los ciudadanos y el ambiente urbano, el ambiente natural. Y bueno, esto ha constado relacionado, o sea, la investigación se ha realizado sobre temas relacionados con la experiencia, o sea, la conducta proambiental, qué modelo explica, ¿no?, que una política dé lugar a más conducta o a menos, al significado, ¿no? También los psicólogos estamos, bueno, como todos los psicólogos, estamos interesados en saber cómo funciona la mente. Entonces, pues a veces utilizamos lo que nos proporciona la estadística, modelos de escalamiento multidimensional, para volcar en sistemas geométricos, ¿no?, los esquemas que tenemos en el cerebro cuando hacemos juicios sobre las cosas. Y eso, bueno, también aquí no me da tiempo a exponerlo, pero una investigación que llevamos a cabo con niños que caminan a la escuela y niños que van en coche, en autobús, o que los llevan sus padres en coche, estructuran de manera diferente el conocimiento espacial de la ciudad. Como pudimos observar de estimaciones de distancias que hacían entre puntos y procesadas mediante un sistema de software específico que le permite dibujar el mapa mental del niño, o también analizando simples dibujos, ¿no?, del recorrido que hace,
de la casa a la escuela. Un simple dibujo que hace un niño. Le dices, dibuja todo lo que veas desde que sales de tu casa hasta que llegas a la escuela andando o que va en coche. Y bueno, los tipos de dibujos eran diferentes, ¿no? Mientras algunos eran mucho más estructurados, había más consistencia, ¿no? Más unión entre los, más, no sé, coherencia incluso. Los otros eran más elementos aislados y desconectados unos de otros, como correspondiendo a las paradas que va haciendo el coche, ¿no? Y entonces te permite estructurar el conocimiento de la ciudad de manera diferente. Después, bueno, tenemos publicado por ahí un artículo, si alguien quiere saber más. Desarrollo de modelos de participación, lo que hablábamos antes de las plataformas, ¿no? Para la movilidad y eso. Y la discusión de factores humanos, ¿no? Implicados en las transiciones hacia las sociedades sostenibles. Digo modelos de participación porque la participación no puede ser, por ejemplo, lo que me ocurrió a mí. El año pasado, el alcalde de Negreira me convocó como experto a la universidad, junto a otras personas, representantes de otras organizaciones, a una reunión de 1h30 allí en el ayuntamiento para hablar del plan de Coruña Futura y tal. Él lo presentó como una sesión de participación de la sociedad, pero de la 1h30, 85 minutos habló él y 5 minutos lo dio para preguntas. Entonces, eso no es participación. Eso es, no sé, eso es absurdo. O nos convocó otra vez allí en un salón de Abanca, allí en el cantón, y nos dio un cuestionario para cubrir. Bueno, y allí nos pasamos la hora cubriendo el cuestionario. Y después, pero claro, o sea, hace falta también un aprendizaje social y una sensibilización entre políticos. Otro concepto ahorita eso como participación activa. Claro. Y allí estamos todos aburridos, complementando la encuesta. O sea, nosotros que pensamos que íbamos a interaccionar y a discutir y a hablar, ¿no? Y bueno, toda la creatividad que se produce del proceso de interacción, ¿no? Entre los grupos humanos, ¿no? Y bueno, y si no sabes cómo hacerlo, hoy existen sistemas de facilitación social, ¿no? Que permiten articular, ¿no? Todo lo que ocurre en una reunión y traducirlo después en un informe con sentido. Pero no, se ve que ellos... a cubrir la encuesta. O eso, a escuchar el rollo 85 minutos. Y no sé, bueno, los hilos de la marea no hacen igual o hacen de otra manera. No sé, bueno, la discusión de los factores humanos implicados en la transición, bueno, todas estas cosas. En fin, que bueno, han sido así todos estos 20 años de trabajo con todas estas cosas que ahora nos han llevado, bueno, de investigación que hacíamos al principio con pequeñas ayuditas, ¿no? Que te daba la universidad o alguna que te daba la Xunta, pero ahora como la Xunta y el gobierno del Estado han recortado completamente, pues eso nos ha forzado a ir a Bruselas, ¿no? A movernos ahí en medio de los otros científicos, a competir y bueno, creo que estamos haciéndolo bien, por lo menos en lo que se refiere a captación de recursos, ¿no? Y hemos conseguido hacer un grupito ahí que está trabajando bastante cohesionado, un grupo de investigación formado por psicólogos, algún psicopedagogo, ciencia política también, y también tenemos arquitectos y ingenieros informáticos, ¿no? Con los que colaboramos. Y bueno, aquí tenéis esta dirección si queréis bajaros el informe de Locao, este lo tengo colgado ahí, y este libro de Urban Sustainability también se puede bajar entero. Lo editó la Diputación y bueno, al ser editado por un organismo público no tiene que ser distribuido libremente, ¿no? Pero bueno, nosotros como tampoco estamos para hacer business de los libros, sino... Yo ahí en esa dirección tengo puesto casi todo lo que publicamos. Se puede acceder a esos informes de los que hablaba. Sí. Incluso el de los niños, ese que explicaba de los espacios. Ahí hay algunos artículos. Bueno, pues nada más. Esto es lo que yo quería comentar. Y no sé. Vamos a ver. Ahora... No sé, a ver, porque... bueno, fue el PSOE, ¿no? El que me invitó, ¿no? A ir a encabezar la candidatura. No sé si iré de uno o de dos. No sé. Pero bueno, en el PSOE yo también fui muy crítico aquí con cómo estaba actuando en Coruña. No me gustaba nada, pero bueno, ahí dicen que hay intención de renovación.
es que se están equivocando así una tras otra. Bueno, nunca se sabe. No sé, vamos a ver si contribuimos un poco. Bueno, yo la verdad, y cuando me hicieron la propuesta no sabía qué hacer, ¿no? Me cogió así de improviso y no sé. Pero claro, también dije, bueno, sí, ya tengo 59 años, pues digo yo, bueno, pues me quedan 10 años de vida laboral como mucho. Entonces, bueno, vamos a aprovechar la oportunidad y tratar de hacer algo. Si sale, ¿no? A lo mejor, yo qué sé, de aquí a que decidan los candidatos, se te meten cualquier listillo por medio y lo nombran, ¿no? Que esto es muy común en los partidos. Sí. Pero bueno, el que lo intenta, ¿no? Vamos a ver lo que podemos hacer. Yo lo que sí he visto, que donde se toman las decisiones más importantes sobre esto, sobre temas ambientales y sobre también otros temas sociales, es en Bruselas. Y en Bruselas es que no sé, hay un montón de gente, aquello lo toman como un cementerio de elefantes, ¿no? Mandan allí a jubilarse políticos y cuando tenían que mandar a los mejores, ¿sí? Porque allí es donde se están tomando decisiones de calado. No. Y sí, digo, estoy muy sorprendido. Bueno, pues no sé, si queréis preguntar alguna cosa más, pues... Eu o que vi é a dificultade entre toda a investigación que facedes, non? E despois levarla á práctica. O que comentabades antes da universidade, por exemplo, decir, aí está a proposta de ensinar a non sei que, pois moitas outras investigacións ao final dependes de moita outra xente que tamén se anime, non? Que leve eso a un campo político, que haxa esa intención, non? A moitas veces non hai. Entón, non dá como un pouco de pena que te veces despois de perder un tempo en investigar e ver en a vida. Eu tamén identifico na universidade, o sea, un conxunto de egos, non? Sí. É que iso funciona como unha barreira tamén. O sea, de repente a ti te nomean para un cargo, non sei, pues, de vicerrector de tal, que eres responsable dunha temática. Entón, claro, non te gusta moito que te veña ninguén a decir como hai que facer as cousas. Especialmente se tamén esa persona tamén ten ego e tal, non sei. Os egos na universidade son difíciles de xestionar. E a nivel político igual. A nivel político tamén, sí. Entón, quero dicir que os psicólogos debemos de pensar un pouco máis para ver como romper esas barreiras. Como facer... Que todos son bueno, é o que decía, non? Se mirades en internet, todo, o sea, que é iso da facilitación social? Eu creo que aí hai moito que debería de implementarse. En primeiro lugar, na educación. Porque unha das cousas que me di en conta estes últimos anos viaxando por aquí e por lá, pues, bueno, ver a diferente calidade de científicos e de persoas formadas, ¿no? Dependendo do sitio onde veñen. Por exemplo, holandeses, ingleses, noruegos, suecos. Se nota moitísimo, ¿no? A educación, a diferencia de educación con modelo latino, modelo español, basado máis no memorístico, no... No, eles saben, bueno, xeralmente, non saben analizar o problema, situalo, esquematizalo, é dicir, parece que aprenden mellor a amueblar, ¿no? As ideas do que nós aprendemos, ¿no? Que somos máis entrenados a poñelas en serie e recordalas todas, ¿no? O sea, hai cousas que teñen que reformular o sistema de educación en España. Está moi identificado. Está identificado, pero... Sí. Claro, esta non é non hai esa onda e todo o tema que dices, bueno, dos egos e da resistencia Estado para o profesorado sería un cambio non só na universidade, en todos os niveis, non? Por exemplo, este tipo de aula é unha barreira terrible. Unha barreira máis está fixa no suelo, non podes alterala, non? O sea, claro, está demostrado... Porque é onde se forman os futuros mestres. Eu digo tamén porque a Escola de Arquitectura tamén ten as limitacións e tamén repite parámetros que xa empezan nese mesmo momento. Sí. E incluso esa crítica a formación disciplinar, a propia edificación do campus en disciplinas diferentes, porque
podería haber clase de psicología social nunha carreira de enxeñería. Sí. Ui, pero Perfectamente. Ou la Non te podes imaginar o difícil que é iso. Por eso digo que ainda así, ainda é máis complicado. E houve oportunidade que se estivo facendo colonias, cousas similares, non? Pero bueno, debe de ser moi difícil. non é complicado, sí. É complicado o tema de educación, precisamente aquí, ¿no? Aquí porque a Facultad de Ciencias de Educación educa maestros e formadores. Isto requiere, non? Requiere unha reflexión seria. Un cambio, claro. Que se pides na tua formación... A propia endogambia da universidade tamén está condicionando eso. O sea, non hai interés en captar xente de fora. É un sistema que se... Nin de moitas disciplinas, nin de xente de fora que poderían querer vir aquí a traballar. Xente inglesa ou xente... Non, cada un se ten a súa camarilla para... Eso Bueno, parece se ser debe de de mudar, forma. realmente eu estive antes estar... Ao final marchei porque digo, isto non é que... O sea, quer decir que ao final, o de menos, eu sentía que era investigación. Todo responde en realidade a outros mecanismos de interés. Digo que isto non... Tanto me quería ir outra historia. Que non é así. Isto é é unha facultade de estudios de sociología totalmente aillada desconectada xa non te digo da cidade, do seu contexto máis próximo. E os come a propia dinámica interna e como aí... Bueno, pues temos que terminar Sí, aquí porque sí. teño que Sí, no está bien. ir hasta o colegio de arquitectos. Disfruta do día, Sí. sí. Sí,